Os ollos que aprenderon da néboa destilada nas cañotas os segredos da cegueira. Tras do que escribes, agóchanse as ruínas da vella casa que respiraba nos veráns os vapores do sabugo. Vou cara á desaparición cos ollos incendiados, e o lume deixa un oco de cinza en cada verso que roubamos á posesión do que nos nega a memoria. Entrou na codia da luz. Ulía a esperanza a viño agreado. Escoitou tras das paredes ferver a mercromina. O aire estreaba os corredores da unción. Detivo o paso. A música derretida nas bisagras impediu abrir a caixa do recordo. Mirou por riba dos ombros. Ardía a cidade na súa ollada. Detivo o paso novamente. Recoñeceu na curva da evocación os labios que pecharan os armarios, o vidro do poema licuado no absurdo. Fíxose a pregunta de a quen ou para que escribir, e o día rematou como empezara. Estendín os dedos ata dar co oco do ouveo, coa fractura da linguaxe. Nun intre esvaradío, o equilibrio vadeou o seu corpo, vixiou a floración das coitelas e desexou o perfil da penetración. Descompuxo a paisaxe en tintas de cores e esluíu o trazo na brancura. A súa pel retivo a humidade das palabras. Transpiraba o seme manancial dos metais. Esfollou o abrocho ata cifrar os hexámetros da semente. As súas coxas tremían coa destilación da tarde, e no centro da luz os seus labios resignados lambían a cegueira. Houbo que desistir, destensar a paisaxe e evitar os cualificativos. Quedaban fendas polas que respiraba o pulmón da disidencia, pero a metáfora xa non era un lugar de acollida. Co tempo comprendes que a poesía non pode aspirar só á beleza se non queres pagalo coa vertixe e coa misericordia do verdugo. Saes ás rúas e escoitas. Abres os ollos e percorres as periferias da linguaxe. No centro da visión cristaliza o corpo adulterado da mudez. Abrín o libro polo corpo exhausto. Lin nas súas pregas a lección dos afectos. Descendín ata a luz primeira e comprendín as escaleiras da dor que se inflama no pracer da fecundidade. A páxina da desaparición estaba en branco para acoller o poema. As túas mans entraban na verdade que non se escribe. E fun libre por primeira vez mentres facía da conciencia da morte un pretexto para empezar de novo.